Eu son Andrea, son neofalante, comecei a falar en galego aos 18 cando viñen estudar a Santiago e agora pois expresome día a día en galego con todo o mundo. Criáronme en castelán os meus pais, pero a día de hoxe falo galego con ambos e aínda que sempre escoitei algo de galego na casa polos meus avós, estaba habituada a falar con todo o mundo en castelán. Dar ese paso foi moi guai, sobre todo por compromiso coa nosa lingua e a nosa identidade cultural, e agora non me imagino falando de outro xeito. Agora estou comezando en labores de investigación en matemáticas e realmente podese facer ciencia en galego e está moi guai facela. Expresome en galego tamén laboralmente. Cando quería ir soltándome e ainda non estaba preparada para falalo con todo o mundo, porque ao final sí que hai un choque, e que eu usaba diante de xente que non me coñecía. Por exemplo, vou ao supermercado ou vou a un bar, pois pido axuda ou pido a miña consumición en galego e expresome en galego nese tipo de ambientes. E ao final é maneira de ir soltándose. Sí que temos mogollón de referentes. Ahora que saiu o rap de Spotify, o meu segundo artista máis escoitado son The Rapans, así que podemos dicir que sí que hai unha cultura forte aí e gustame consumir bastante música en galego. Guadi Galego gustame moito, gustame ler en galego, a editorial Galaxia publica libros guais. Ledicia Costas é das miñas autoras favoritas, de feito fai nada, lin Pel de Cordeiro, porque eu tamén me sinto un pouco meiga. No meu círculo de aquí de Santiago, moita xente fala galego, ou, por exemplo, no ámbito universitario sí que creo que hai un maior uso. Pero, por exemplo, vexo o meu afillado, que é un neno de Vilalba, que volveu da escola infantil falando castelán, cando realmente na súa casa todo o mundo fala galego. Entón creo que sí que hai unha brecha e creo que, sobre todo de cara ás novas xeracións, vai ser complicado, se non é polo noso labor propio, seguir fomentando a lingua, porque educativamente pois non se está facendo. Cando falo cun neno ou cunha nena galego ou galega, expresome en galego. Recordo unha vez que estaba nun restaurante e estaba a filla da camareira por ali, nos falamos de galego normal e a propia camareira díxome: ai, es que creo que non te entiende. E eu seguinlle falando galego igual, son nenas daqui, teñen que aprender e escoitar. Lembrome dunha vez que estaba falando coa filla da mellor amiga da miña nai e, é nena acostumada a escoitar falar en galego porque seu pai é galego falante. Un día pola tarde estaba con ela xogando e falando en galego e díxome: es que, Andrea, non sei por qué, pero hablas así raro como en inglés. E a min chocou un montón porque era unha nena completamente acostumada a falar galego, que hai unha brecha.